Cambiaste a la joña, xa, o pau da la joña. Sí, que a mí o pau era unha horquilla. Cando non Ai, era teño unha eso. horquilla. Hola, que tal? Moi boa tarde, miña querida xantiña de polo mundo adiante. Hoxe estou en un lugar diferente porque este vai a ser un vídeo totalmente diferente e inusual ao que estades acostumbradas. Porque, pero bueno, o sea, que é para facervos partícipes de algo que me fai moi feliz. Do que estou moi orgullosa. Vedes aquí este personaje, me ponte de pé. Veña, Bueno, veña. é que se pon moito de pé, como é tan alto, pois igual me sale de cámara. O meu amigo Nando é unha persona maravillosa que toca de todo, toca, bueno, todos os chismes estes, que si baixo, que si, que tocas? O baixo, a guitarra, o clarinete, o saxo, o piano... Bueno, daslle unha tarteira con un texto e tamén a toca, quero dicir. Foi a miña primeira batería de feito. Ves? Bueno, primeiro foi con libros. Non o sabía. Despois con Libros a bater. con libros a bater, cando era pequeno. E despois houve unha temporada que tiña un pau e arriba tiña unha tapa dunha tarteira de metal e era o plato. O platillo. O sea, que leva toda a súa vida facendo música. É algo que está facendo agora polo que vos quero presentar e polo, o sea, a finalidade deste vídeo é presentarvos unha canción que me fixo moitísimas ganas. Que non sei, vou estar eternamente agradecida porque me gusta moitísimo. Bueno, sí, se podría chamar empresa. Bueno, pois unha empresa que se chama Canción Desastre. Canción Desastre, non porque as cancións sean un desastre, todo o contrario, sino porque están feitas á medida. Canción de sastre. E aquí o sastre é Nando. Vos imaginades vos ter un evento ou ter, o sea, alguén a quen agasallar con algo moi espectacular e non sabes que regalar, e estamos cansados xa de regalar perfumes carísimos que total non aprecia ninguén. Veñen, contache a historia. Sí, digamos que eu son como o nexo entre a persoa e a canción. Dios, que poético, Entonces, a persoa contame a historia que quere reflexar na canción e eu doulle forma. E agora aquí vamos a sentar, non? Veña. Entonces, ai que pequeniña quero! Bueno, tamén vos direi que para el colleu a silla grande e vintros unha destas de plegar que é máis baixa. É a costumbre. É a costumbre de que estar máis para arriba, non? No, de estar Cámbiame sentado, de silla. de estar sentado nesta, pero veña. Ven, que así quedamos ao pai, Veña, ben, pues ben. Un día chamoume e díxome: teño algo para ti, así. Contanos a historia, porque a mí contoume, pareceume tan chulo. Pois mira, surdeu porque como eres unha persona maravillosa e te teño cariño e dixen, pois quero lle facer un regalo porque o merece. Non lle vou a pagar por eso, o sea... No, é un regalo, entonces, tiña a idea na cabeza de facerche unha canción para ti, para o teu canal, para as tuas redes, para todo eso. Pos meus seguidores e seguidoras. Tamén, claro, que pasa? Que son cousas que non salen a veces no momento, porque depende un pouco da inspiración, entonces necesito un tempo para asimilar e todo eso. E un día, algunha idea había por aí, pero non me acaba de convencer. Porque esa outra, se a mí non me convence, non vai arriba. Non vai arriba. Pero un día, volvendo a gata do veterinario, eu tiña a teoría de que cando lle cantaba a gata non vomitaba de camiño a casa. Sí? Ao salir, sí. Ao salir do veterinario. Ao salir do veterinario. Non sei por que a veces vomitaba. Pero coincide algunha vez que lle cantín e non vomitou. Entonces, claro, un día empecé a improvisar unha melodía que era e íbamos no coche e iba cantando e de repente dixen eu, isto é perfecto para Nuska. E así naceu. Vos vistedes como nasceu a miña canción? Para evitar jómitos. Busquei os acordes e todo eso, e graveina, empecé a meter baixos, guitarras e todo eso. Pero bueno, é bonito de crear e da creatividade e da imaginación, non? Que ao final, bueno, pues depende desos momentos a veces de lucidez. Pero é maravilloso estar aquí a falar con eles, casi non me creo. Sabes cal é a canción máis preferida que me prendou de ti? No. El vals de los desesperados. Vale. Recoméndovela, porque ademais, claro, vádelo a encontrar co nombre de Chamaquito Pistolas. E a canción titúlase Vals de los Desesperados. Recoméndovos empezar por esa canción, se vos lo recomendo a ver, porque a que máis me gustou. E agora, chamaste? Nan Ionia. Porque ademais é un nombre inventado desde pequeniños, de un primo que Sí, de feito Ionia é esta casa. Esta casa. O motivo deste vídeo é para presentarvos a canción que me compuso. Dice canción ou dice melodía? Canción, está ben.
Pois que me compuso para o meu canal, que vos lo compuso para vos. Espera que chega orgullosa, mamá, vente, meu querer. Non, non quero. Viña a darte un bico a ti. Viñas a darme un bico. Hola. Vou darme un bico. Bueno, encantada de verte. Chao. Chao. Un amor de muller esta muller, Din que sí, bueno, supoño. Din que sí, non verdad? Bueno, pois como a finalidade é presentarvos a canción, e se nos toques un cachiño en directo, Sí, claro. con que? Con... Co clarinete, teño que ir buscarlo ao coche. Bueno, podo tarareala, mentres. Veña, va. E despois co clarinete. Claro. Veña, va. Vamos a buscar o tono. Oístes, mira, o ideal sería, A ver. imagínate, Sí, que como é para os vídeos da miña horta, sí, que viñeras a tocarnos a horta. vale. Bueno, o ideal sería se poder teletransportarnos, facer así que aparecéramos na horta. Facémolo. Veña, si intentámoslo. Sí, sí, é máis eu son Superamos meja. as leis da física e Sí, todo. sí, sí, vale, a de Veña. unha, a de dúas, tes que axudarme a chascar, Veña. Unha, dúas, tres. Aquí estamos! Magia! Usaches o clarinete, non? Truxen. Ai, no bolsillo non o teño, pero teño ali. Vamos alá. É un estuche vello, Sí, o estuche xa ten aniños. O estuche do primeiro clarinete que tiven. Non é o do clarinete este? No, tiven con 11 anos. Compraronmo. Con uns anos xa andabas en clarinete? Sí. Pois fai... No 2004, fai 21 anos ten este clarinete agora. Sabes que pasa? Que a min dinme 2004 pareceme que foi antonte. Xa, pero por eso tuve que botar contas. Pasaron 20 cuantos. Pois sí. Isto é unha mezcla de ginebra e agua. Que me dis? Sí. Ai, pa ir esa pos concertos. No. A gaita, eu creo que ten doble palleta, como o boe, e isto ten unha palleta sola. Chamades vos. Palleta. Dai ben o de mollar a palleta. O de mollar a palleta ten doble sentido, neste caso. Bueno, realmente hai que mollala sempre. Esta hai que mollala sempre antes de tocar, Sí, en ginebra. Ginebra con agua. Si, home, rebaixadiña un pouco. Rebaixada, rebaixada. Jaliñas, esta vai para vos. Ui. Non queres Non coitar? quere, non quere. Bueno, pero eu sí que che vou escoitar. Vale, gracias.
verdad que estarei agradecida toda a vida porque é unha canción que me gustou desde o primeiro acorde da primeira vez que a escoitín. E agora escoitala aquí na miña horta, non sei como che vou a pagar, pero bueno, de momento pago che con esta cesta. Maravilloso, non sabes o que vale isto. Vale tesouros, eu moito máis non teño, pero cousas da horta. E este home encantan as verduras que os eu de boa tinta, vai a dar moi boa conta delas. Estás me ocurrindo unha cousa, vou te enseñar a facer unha trompeta. Ah, vale. Con Eu estou un disposto a calabacín. aprender. E xa con isto xa paramos, pero vamos a ver como fai o experto a trompeta, vamos. Ya. Collemos así aquela que está hueca, sempre está hueca. Vale, sí. E agora cortamos de aquí e deixamoslle que isto este cerrado. E agora abrimos de aquí así, un pouquiño. Que te parece? Maravilloso. É unha merda, pero bueno. No, pero está guai. O sea, era a maneira de facer música que tiñamos. Sí. Antes, Ves, mira, fatal. esta fai como a doble lengüeta da... Ah, sí, da gaita. Exactamente. Ala, Un pouco eso. pa dentro. Afinadísimos. Máis malo non pudo ser, pero bueno. Seguro que se lle faz os buratos. Que vai, como unha gaita, seguro que sí. A ver. Maravilloso. Aprobada. Aprobadísima. Seguro que a canción xa vos sona un pouquiño porque xa vos la fun puñendo en algún reel, pero, bueno, esta era a presentación oficial, pero quería que estuvera el tamén, pero é un home ocupado. Está máis ocupado que a min e non dábamos coincidido en un día para estar os dous juntos, así que... Justo a trompeta. Sí. Coidádevos moito, portádevos ben e sede felices e escoitade moita música, non vos olvidedes de escoitar como era a canción, agora non me vai acordar, quedas así. El vals de los desesperados.